Galicia Calidade, o selo de garantía da Xunta de Galicia, é hoxe a marca multisectorial de referencia da economía galega. As 174 empresas certificadas suman o peche de 2023 o 9,1% do PIB galego e unha facturación total de 6.448,4 millóns de euros, o que supón un 20,3% máis que no ano anterior. Un impulso que tamén se traduce nos postos de traballo xerados neste período. 14.705 empregos directos, un número que medra en máis do 20% neste mesmo período. Este crecemento é o resultado do compromiso das 174 empresas adscritas ao selo de garantía, o que neste ano se sumaron 12 novas certificacións. Un número que sitúa a Galicia Calidade con presenza en 9 dos sectores de referencia galega, onde a hostalaría, a alimentación e os viños suman o 61% da representación, seguida dos náuticos, lácteos, industria, viveiros, xoiería e bebidas. Unha excelencia, a de cada unha das empresas certificadas que traspasa fronteiras, sendo xa o 80% das marcas as que comercializan no exterior, situándose como mercados principais Reino Unido, Estados Unidos e Latinoamérica. Neste 2024, Galicia Calidade estivo presente en máis de 50 actividades para darlle pulso ás empresas certificadas, unha labor valorada moi positivamente polo 93% das marcas adscritas. Comezamos agora un novo exercicio con 803 produtos e 77 servizos certificados, e dándolle a benvida a dúas novas categorías, o termalismo e a industria da lousa. Nesta senda, Galicia Calidade seguirá a traballar para fortalecer o selo de garantía da Xunta de Galicia e apoiar a comercialización e visibilidade das empresas certificadas.